Hola a todos, somos Evelyn e Isabela e hoxe vamos a levar de paseo por unha das cidades máis fermosas de Galicia, Vigo. Sí, hemos preparado este mapa para non perdernos, porque Vigo ten moitísimos lugares interesantes que queremos enseñarvos. Así que prepararvos, porque comézanos o recorrido. Vamos a descubrir todo o que esta cidade ten para ofrecervos. Benvidos a Vigo, a cidade máis iluminada de Galicia, e probablemente do mundo. Xa o creo, máis de 12 millóns de luces para celebrar o Nadal. Aquí, ata Papá Noel necesita gafas de sol. Este é o corazón das luces, a Porta do Sol. Mira ese árbore xigante, podes incluso entrar dentro. E non te perdas a noria xigante. Dende arriba, vese toda a cidade iluminada. Unha pasada. Tamén hai mercadiños con artesanía, doces e churros con chocolate. Este ano é Novialia, así que tes que ir. Tamén hai atraccións para nenos e maiores. Pista de xeo, tobogán e ata un tren de Nadal. Pero Vigo non é só luces, tamén ten mar. Pasear pola praia de Samil no inverno é unha maravilla. Escoitas as olas? Sí, que son máis relaxante. E se che gusta o peixe, proba o marisco fresco nos bares do Porto ou en Bouzas. Delicia total. Para rematar o día, sube ao castro e mira o sol por sobre as illas Cíes. É o mellor final para un Nadal máxico en Vigo. Bo Nadal!